Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de venres día 21 do mes de xuño. Hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda falaremosles das festas que haberá mañán en Queixas e tamén lembren o domingo para luns son San Xoán, as cachelas do San Xoán. Falaremos tamén precisamente deso, como do programa Bos Días Cole, tamén dos campamentos de verán que están a tempo a anotarse as seguintes, a segunda, terceira e cuarta quenda, e que estamos nos días en que aqueles que teñen praza xa na escola infantil pois fagan e formalicen a súa matrícula. Falaremos de recollida de plástico agrícola, do programa Verán Saudable, o que se poden seguir anotando, tamén da piscina climatizada e o seu horario para a época estival, e de axudas que dá o Concello para a atención de carácter biopsicosocial ou axudas para a natalidade tamén. En este caso recordaremos que a pasada semana o escritor e xornalista Ramón Vilar, o cercedense de Rodís, gañou o 7º premio de xornalismo Manuel Lueiro Rei co seu artigo A veciña do segundo. Recordaremos como foi. Tamén este pasado martes abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia e en canto ao tempo, anticiparlle xa que estamos con tempo máis anticiclónico e todo indica que tanto para mañán sábado como especialmente para domingo xa o sol podía aparecer máis que nubes e iría así progresivamente subindo a temperatura tamén a medida que transcurría o fin de semana e a principio da semana que ven. Como decíamos, este sábado mañán hai festas en Queixas. Mañán sábado, día 22, a Comisión de Festas de Queixas programou o seguinte cartel. Hai unha misa solemne na capela municipal e despois na iglesia municipal e logo a partir das 2 da tarde no campo da festa hai sesión vermú co grupo Atenas e pola noite a partir das 10 xa unha gran verbena onde estará o dúo Dilema e o grupo Atenas. Haberá carpa para disfrutar de todo elo e isto xa programado para mañán sábado, día 22, festas en Queixas. E tamén falamos de outras, porque o San Xoán é festivo, o luns 24 de xuño é festivo local en Cerceda e se celebran na noite do domingo para o luns as tradicionais fogueiras do San Xoán, as cachelas, e que en este caso se celebran na noite do domingo para o luns, luns 24, festivo no noso concello. E precisamente de eso imos a falar, da notificación das fogueiras do San Xoán, porque hoxe é o último día para notificar as fogueiras do San Xoán, pero o plazo xa rematou hoxe ás 12 do mediodía, así que todos aqueles que queiran facer unha fogueira do San Xoán da noite do domingo para o luns teñan que ter feita esa comunicación. Insistimos que as comunicacións xa se fixeron, estiveron aberto ao longo de todo este mes de xuño e únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán. Se vostede vai a facer a fogueira fora desa noite do San Xoán, xa tería que chamar e pedir permiso de queimas chamando o 012. O Concello establece unha serie de normas para evitar accidentes e así garantir a seguridade de todos que participen e tamén aqueles que están ao seu arredor. O resto da cidadanía. O Concello, insistimos, publicou un bando onde fai unha serie de normas e recomendacións para poder disfrutar desta tradición milenaria que existe no noso Concello en toda Galicia e tamén moitos puntos de España e que se celebran este domingo pola noite. Afecta únicamente as cachelas que sexan realizadas en terreos particulares o día 23 de xuño a partir das 6 da tarde e que deberán quedar perfectamente apagadas antes das 6 da mañán do día seguinte. E insistimos, únicamente se poderán realizar aquelas fogueiras que teñan efectuada comunicación por escrito no Concello de Cerceda. Tamén non se poderán realizar fogueiras que interrumpan ou deterioren estradas, camiños ou beiras rúas.
Como medidas preventivas principais, pois lembren que previamente ao inicio da fogueira hai que facer unha devasa mediante eliminación manual e mecánica da totalidade do material combustible que hai ao redor, non se prenderá lume preto de masas forestais, edificacións, tendidos eléctricos, vehículos, etc. E non poderá iniciarse unha fogueira cando as condicións meteorolóxicas poidan dificultar o seu control. Tampouco se abandonará a vixianza da zona da fogueira ata que o lume este totalmente apagado e o volumen de combustible que forme a cachela non poderá exceder dos 2 metros de altura ou 3 metros de diámetro. Está prohibida a queima de calquera sustancia que poda o arder desprender gases ou fumes tóxicos, entre outras cousas nun bando publicado polo Concello e que se lle facilito a todos aqueles que solicitaron tamén facer a cachela do San Xoán. Cambiando totalmente de tema, está aberto o plazo para solicitar o servicio do Bos Días Cole no Colexio Cruce de Cerceda para o próximo curso escolar 2024-2025. O plazo rematará o 5 de xullo, ese será o último día. Se trata dun servicio para conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poderán ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendido por monitores e incluso tamén almorzar. Se alguén quere solicitar este programa, pode chamar ao teléfono 981 68 60 68 ou na terceira planta do Concello. Se trata do plazo de inscripción, que logo máis adiante xa se faría a matrícula definitiva. Tamén recordamos que vai o Concello organizar un ano máis os campamentos de verán para rapaces ao longo da época estival e para a conciliación das familias e como alternativa de ocios, evidentemente, para os rapaces. Está dirixido a nenos escolarizadas ata 14 anos e serán de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, incluso dispoñendo de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Ambos os dous incluyen merenda a media mañán, pero no horario ampliado tamén incluye o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal, no Centro Cívico, con saídas ao Parque Acuático. Realizarán actividades varias, e decirlle que para a primeira quenda xa pechou a inscripción e continúa aberta a inscripción para a segunda quenda, que será do 9 de xullo o 22 de xullo, para a terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e para a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e de 70 para aqueles que collan horario ampliado. Tamén para irmáns, na mesma quenda o precio será de 30 euros. Falamos da Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda, a Escola Infantil Municipal, que xa publicou a listaxe definitiva dos alumnos admitidos para o vindeiro curso escolar 2024-2025, donde as persoas interesadas xa se lles notifica, xa se notificou, e agora, a partir desa notificación, teñen 15 días naturais para facer e confirmar a matrícula e formalizar o contrato. Para ello deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello na planta baixa ou, se queren, na terceira planta no Departamento de Servicios Sociais, ou en horario de mañán de 9 a 2. Para facer a matrícula hai que levar o impreso que se lle enviou xunto ca notificación da concesión da plaza, o contrato asinado que deberá recollerse e asinarse no Departamento de Servicios Sociais, un certificado médico indicando que o menor ten todas as vacinas actualizadas e non padece ningunha enfermedade infectocontagiosa, e o DNI orixinal daquelas persoas que queiran autorizarse para que poidan recoller os menores na escola. Se despois de rematar este período non se formalizase o contrato, perdería o dereito á plaza concedida. En calquera caso, poden chamar ao Departamento de Servicios Sociais se teñen algunha dúbida no 981 68 60 68. O próximo luns 15 do mes que ven, do mes de xullo, día 15 de xullo, luns, volverá a haber unha recollida de plástico agrícola que o Concello de Cerceda oferta para as instalacións, para as explotacións agrícolas e gandeiras de Cerceda. O procedemento para solicitar a recollida é o mismo que nas anteriores ocasións, é dicir, chamar por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 e tamén indicar a cantidade de plástico a recoller e o lugar
de punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión que ten grúa e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Dende a semana pasada se puxo en marcha a actividade Verán Saudable enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas do noso concello. Unha actividade que se leva a cabo na zona do Parque Acuático, do Xardín Botánico e no Paseo Fluvial durante 3 meses. Comenzou xa o 11 de xuño e rematará o 5 de setembro. Hai 2 turnos a elexir, un de mañán de 11 a 12 os xoves, os martes e os xoves, e outro turno de tarde de 8 a 9 tamén os martes e os xoves. As actividades que se desenvolven son gimnasia de mantenimento, stip, aquagym, yoga, andainas, cachibol, e o precio é por mes de 9 euros para os maiores de 65 anos e de 13 euros para os de 18 a 65 anos. Tamén lles recordamos que a piscina climatizada de Cerceda ten agora o plazo aberto para facer a inscripción definitiva das plazas concedidas para os cursiños de natación para a vindeira temporada. O prazo rematará o venres da semana que ven, día 28 de xuño. Teñen que facer a inscripción da plaza concedida no rexistro presencialmente na planta baixa do Concello de 9 a 2 ou, se queren, por internet, por sede electrónica, na web municipal www.cerceda.org. Teñen ata o 28 deste mes de xuño para rexistrar, para facer, mellor dito, a inscripción da plaza dos cursiños para o próximo curso. En canto ao horario da piscina climatizada, o que resta do mes de xuño seguirá aberta de 9 da mañán a 9:30 da noite. No mes de xullo só abrirá pola mañán de 9 a 2 e no mes de agosto estará pechado. Abrirá de novo o 9 de setembro xa co horario habitual de 9 da mañán a 9:30 da tarde. Falámoslles agora de axudas municipais. O Concello convocou unhas axudas individuais para atención de carácter biopsicosocial a menores na anualidade 2024. Teñen ata o 31 de outubro para poder solicitar estas axudas individuais de pago único de 300 euros para atención de menores con trastorno no desenvolvemento ou que se atopen en situación de risco de padecelo, derivados de discapacidade ou dependencia ou outras patoloxías médicas. En calquera caso, teñen que solicitala, as bases teñen na web municipal www.cerceda.org e poden solicitala directamente no rexistro do Concello de Cerceda ou por sede electrónica. Outras axudas que dá o Concello de Cerceda son as axudas á natalidade, donde o Concello volve a convocar estas axudas, igual que fuxo nos 2 anos anteriores, unhas axudas de fomento da natalidade de pagamento único tamén de 300 euros por fillo, acollido, por nacemento ou por adopción ao longo de todo este ano 2024, unha medida que o Concello que pretende aumentar a natalidade e o asentamento poboacional. Para solicitala tamén teñen que facelo igual que o resto, directamente antes do 30 de novembro no rexistro do Concello ou por sede electrónica. Cambiando de tema, esta semana sabíamos que o escritor e xornalista cercedense de Rodís, Ramón Vilar, gañou o 7º premio de xornalismo Manuel Lueiro Rei co artigo A veciña do segundo. O escritor e xornalista Ramón Vilar resultou ser o gañador deste 7º premio de xornalismo Manuel Lueiro cun artigo no que, a través da tenrura e o humor, propuxo unha reflexión sobre o valor das persoas maiores na nosa sociedade. A veciña do segundo se impuxo, entre outros textos presentados, acadando por unanimidade do xurado que era a mellor proposta. Ramón Vilar, que xa recolleu máis premios ao longo da súa carreira como escritor. O xurado composto polo xornalista Ramón Rozas, o escritor Ramón Nicolás, a xornalista Carmen Vidal e a coordinadora do premio Carmen Carreiro escolleu por unanimidade o artigo de Moncho entre os presentados na 7ª edición do premio por transmitir, segundo din, desde a emoción e a homenaxe á relevancia que as persoas maiores teñen na comunidade e o moito que poden achegar ás xeracións máis novas. En primeiro lugar, o seu cariño e xenerosidade, segundo din.
Ramón Vilar Landeira, que naceu en Rodís no ano 73, é licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, leva a maior parte da súa vida laboral vinculado ao mundo do xornalismo, traballou como redactor na Voz de Galicia, no Faro de Vigo e dirixiu o diario digital Vieiros. Coordinou proxectos relacionados coa comunicación, a cultura e o mundo educativo e publicou o libro de relatos Os televisores estrábicos, lembren alá por ano 2014, e Un peixe no parque no 2019. Foi obxectivo de diferentes galardóns literarios e xornalísticos, entre eles os premios e artigos xornalísticos normalizadores do Concello de Carballo ou o premio de xornalismo Reimóndez Portela no Concello da Estrada. Actualmente, Moncho traballa como docente de Lingua e Literatura no Instituto de Pastoriza, en Arteixo. Decir que a entrega deste premio vai a ser o próximo día 23 ás 12 de mediodía no multiusos de Fornelos de Montes. Máis temas.